Bueno, boa tarde. Se vos parece, imos comenzando xa ca sesión da tarde. Comezamos ahora pola tarde cas presentacións de boas prácticas. Na primeira quenda, se vistedes o programa, imos facer un pequeniño cambio. Temos ahora en primeiro lugar aquí a directora do CPI o Cruce, de Cerceda, Gema, benvida Gema. Gracias. Vai ser a primeira relatora, despois teremos outra práctica que faremos un pequeniño cambio para recibir a rapazas da Fundación Eduardo Condal, que despois presentarei. Deixar a Gema que nos explica un pouquiño as experiencias que, como vedes xa, todos coñecemos relacionadas co CEIDO de Cerceda, relacionadas co Erasmus+. Xa sen máis, deixo vos a Gema que vos conte. Benvida, Gema. Gracias, Guti, moitas gracias. Bueno, hola a todos e a todas. Primeiro quero dar as gracias. É a primeira vez, a verdad, que eu levo directora este o meu terceiro ano. Antes estivera no equipo, pero bueno, como directora levo este o terceiro curso e a primeira vez que asisto a estas xornadas, co que quero dar as gracias a Antonio por convidarme a explicarvos pois o que facemos no Cruce, que seguramente vos faredes similar ou, moitísimas cosas, porque cada vez que vou a xornadas deste tipo, que ainda estivemos este ano, tivemos bastantes, entre as novas habilidades de profes, calidades, tecnoloxías, etc., pois descubro proxectos increíbles nesta comunidade. Entón, gracias por invitarme. Tamén quero dar as gracias a Rafa, que hoxe non está, pero un gran compañeiro e amigo, director en Cerceda como a min, no CEIB da Silva, que é o meu maestro como director, porque, axudoume, leva 3 anos servíndome de o teléfono de apoio e da esperanza, así que, dende aquí lle mando un beso enorme e, pois nada, encantada de estar con vos. Eu veño a presentar, a verdade que a temática un pouco desta presentación era o Erasmus Plus no Cruce, porque era un referente coa dirección anterior, que era Milagros Trigo, que eu creo que foi unha das primeiras persoas que nesta comunidade empezou cos proxectos educativos europeos, porque leva 30 anos o Cruce en proxectos educativos europeos, non? Que é unha pasada, tendo en conta que a maioría dos centros hoxe en día está incorporándose, pero nos últimos 10 anos pode ser, non? Eu, dende que levo aquí, dende que asumín non só a dirección deste centro, dun CPI, coa complexidade que ten, non? Un CPI, a riqueza que ten, pero a complexidade que ten, asumín tamén a dirección dos proxectos europeos. A verdade é que ao principio podo dicir que foi aterrador, porque enfrentarse a unha xestión, sobre todo documental, como é o SEPIE, que é o Servicio para a Internalización da Educación, que está en Madrid, e o servicio no que temos que solicitar todos os proxectos, pero tamén rendir contas a todos os proxectos, non? Estamos acostumados a outro tipo de linguaxe administrativa, e a verdade é que a linguaxe administrativa do SEPIE é como moi de abogado, non? Moi de bufete. Eu, cando empecé a ler aqueles contratos que me enviaban, eu firmaba, pero como se di, por fe, non porque entendera todo o que me pedían ali, non? Pero sí que veño a animar a que participedes en eles, porque para nós é unha riqueza, en todos os sentidos, non só unha riqueza persoal, sino unha riqueza económica, porque a aportación que fan os proxectos europeos a un colexio é moito maior que a que fan outro tipo de proxectos. Non digo, por suposto, a dotación da Xunta. Eu estou falando de que nós que participamos en moitísimos proxectos, como ahora veredes, a aportación que fan estes proxectos é moi grande. Entón, eu, aparte de explicarvos un pouco, ofrézome para que o que queira, calquera, que me chame. Aí ao fondo despois va o meu correo, que eu lle podo explicar o que eu aprendí nestes 3 anos, que ainda estou aprendendo, porque este ano ainda me apuntei a un curso sobre como xestionar proxectos cando levo 3 anos xestionando, pero sempre hai algo que aprender, Este é un pouco o lema do Erasmus, non? Que o comparte, acolle, internacionaliza, participa. Entón, orixe e presente, pois eso, nos destacamos por estas iniciativas de innovación de utilización das TICs. Dende o principio, os proxectos que se solicitaron a Europa, porque dentro destes proxectos que podes solicitar hai 20.000 temáticas, na temática que se centrou o CPI o Cruce foi na utilización das TIC, das novas tecnoloxías e os novos métodos que levan aparellados estas tecnoloxías, Entón hai un traballo interdisciplinar entre centros
como amosa eso, que levamos 30 anos traballando. O obxectivo mesmo que temos agora, que é dotar ao centro de novas tecnoloxías e novos métodos de traballo. Vale, durante todos estes anos fomos dotando de recursos necesarios para o desenvolvemento de proxectos que fomenten a creatividade, o coñecemento do entorno a través das ferramentas digitais e, sobre todo, de algo moi importante que é da práctica, da manipulación, de realizar as cousas, non? De un tipo de proxectos onde os rapaces teñen unha participación moi activa. Activa físicamente tamén, non solamente intelectual, non? Entón, bueno, aí en azul vedes que aparece todo o que temos no noso centro, pero claro, que agora é máis común telo, pero que igual hai 20 anos non era tan común ter todas estas cousas, non? Como son carros de iPads, pero moitos iPads con apps que se utilizan xa desde moito tempo nas aulas. Por exemplo, o Departamento de Orientación utiliza moitísimo tamén as iPads desde hai tempo con apps adaptadas á diversidade, non? Despois temos ordenadores en todas as aulas, desde infantil hasta eso. Nos somos Edisgal, bueno, xa empezamos con Avalar, pero somos Edisgal en toda a ESO e dende quinto de primaria, neste momento. O sea, ampliamos a terceiro e cuarto de ESO o curso pasado, que foi cando a Consellería ofreceunos e queríamos ampliar, non? Nos, como xevamos metidos en Avalar moitísimo tempo, pois, por suposto, dixemos que sí. Sempre algo que suma, non que resta. Temos impresoras 3D, gafas de realidade aumentada, robótica dende infantil a ESO, co cual pois temos dende Vibots, Arduino, bueno, equipos de robótica adaptados a todas as idades que temos. Temos croma, temos estación de radio, temos cámaras de vídeo e fotografía, reloxos intelixentes, mesas de luz, paneis digitais, estación meteorolóxica, cámaras de 360. Este ano, pois, toda a dotación de polos creativos, que creo que onte tiveche desa charla de polos creativos, que cando nos apuntamos este ano, porque é verdade que creouse unha cultura no noso centro de apuntarnos a todo, pois, cando solicitamos os polos creativos e nos chamaron para pois un día antes de Nadal, antes das vacacións de Nadal, nos chamaron da Consellería para dicirnos tedes unha reunión, unha videochamada para decirvos todos os que, supoño que aquí hai xente que están polos creativos, non? Foi como, isto é mellor que os Reyes Magos, o sea, porque cando nos empezaron a decir tedes isto, queredes? Sí. Vos corresponde tanto, queredes? Sí. Decíamos, sempre tivemos que pelear por conseguir este tipo de cousas, e este ano pois veu así, non? O que é verdade que nós non temos algo do que carece un pouco o noso centro é de espacio, porque é un centro que nos últimos anos creceu, ao revés que moitos outros, sendo unha zona que tampouco é de grande crecemento demográfico, pero sí que chegaron moita xente de fora, pois de Brasil, de África, de varios países, de Portugal, e bueno, entón, moita xente que, aparte, moitas destas familias, pois teñen 4 fillos, 5 fillos, 3 fillos, entón, creceu bastante, tivemos que quedarnos sin aula de música, tivemos que robar a mitad da biblioteca para facer outra aula, e a aula de informática convertímola entre, como ahora todas as aulas teñen ordenadores, bueno, pois convertímolas entre unha aula de segundo de ESO con aula de informática ao mesmo tempo, non? Entón, cando o alumnado se move, bueno, xa sabedes todos que sois directores como se van estas cousas. Bueno, entón, o cruce é un mundo para nós. Esta é unha foto que me encanta, é unha foto de alumnado da ESO traballando en cámaras de 360, que a utilizan moito despois para xeolocalización, bueno, para moitas cousas que explico despois. Entón, nos con toda esa tecnoloxía que temos, que traballamos, vale? Porque a tecnoloxía en sí tampouco é unha adalid, quero decir, está ben tela, pero para que a queremos? Pois para traballar todo isto. Traballamos a realidade aumentada, Digicraft, realidade virtual, imaxe 360, deseño e impresión 3D, porque deseño e impresión é máis importante o deseño que a impresión, non? En robótica, en Arduino, en programación, traballamos con apps de natureza meteorolóxicas, de inteligencia artificial como son o Plannet, o Vernet, traballamos podcast porque temos a radio, traballamos cine e traballamos fotografía, vale? Entón apostamos por metodoloxías activas centradas no alumnado, que aprende e incorpora os recursos que temos no centro. Que todo o alumnado do centro utiliza ao mesmo tempo? Non. Quero decir, ímolo repartindo segundo tamén cada curso escolar, vale, vamos decidindo como se utiliza todo isto, non? Pero que todos os alumnos cada ano utilizan moitas destas tecnoloxías e destas actividades, sí.
Vale, entón, me encanta o de que temos unha cultura de proxectos. Nós traballamos por proxectos, prácticamente. É verdade que, bueno, nos últimos 3 anos abandonamos prácticamente o libro de texto. Creo que neste momento solamente en terceiro de primaria hai libro de texto. No resto, pues, por exemplo, en primeiro da ESO hai un libro, en segundo da ESO hai outro libro, infantil, por suposto, non hai libros, dende hai moito, en primeiro e segundo de primaria tampouco. Bueno, temos moitos recursos que podemos utilizar, non? Sin utilizar o libro. En terceiro sí que temos, a veces porque non todo o mundo está de acordo con non ter libro, non? E nos non obligamos a ninguén a participar en proxectos. Isto sí que é verdade. Igual que hai outros centros que escoitei que como está no proxecto, pois cada persoa que entre ten que traballar así, nós o que creemos é que se a xente obligas a algo, pois non funciona igual, evidentemente. Entón, como tamén o método tradicional é estupendo e funciona, e además que aquí se sigue o método tradicional mezclado pois con outros métodos, non? Entón, pois non se obliga a ninguén. Entón, nos deixámonos inspirar por outros proxectos propios e alleos. Outro día, que hai un mes estuve nunhas xornadas que hubo en Santiago sobre as competencias digitais do profesorado, pois escoitei a directora del CEIP de Ribadumia, creo que era, que traballan por proxectos, non? Non eran proxectos europeos, eran proxectos que eles elaboran. Pero me encantou, porque eles sí que o teñen no PEC incorporado, como todo o mundo ten que traballar por proxectos 4 horas á semana. E traballaban os mércores as 2 últimas horas e os xoves as 2 primeiras da mañán. Pero además traballaban non só todo o mundo, sino que traballaban por equipos multidisciplinares, en tanto profes, e de multidades, porque os equipos eran de nenos dende infantil hasta sexto. Entón, cada equipo tiña alumnos de terceiro de cuarto infantil, de quinto, de sexto, de primeiro. Bueno, pareceume super interesante. E despois, pois, a idea de poñerme en contacto con ela, porque por eso digo que cando nos inspiramos tamén noutra xente que fai cousas magníficas, pois é genial, non? Escoitar todo isto. Nos estamos en 2 tipos de proxectos. Vale, nos Erasmus, non sei se se ve ben aquí, sí, K1, vale. O K1 son proxectos de mobilidade. Mobilidade tanto de persoal como de alumnado. Nos levamos un montón de anos facendo estes proxectos. No ano 2020, o SEPIE, que é o servicio, a axencia que leva os proxectos Erasmus Plus en España, ofreceu a oportunidade de acreditarse como centro de mobilidade. Cal é a ventaxa desto? Nos acadamos a acreditación no ano 20. A ventaxa é que cada ano, cando queremos solicitar un novo proxecto de mobilidade, porque isto é ano a ano, xa non temos que facer todo o que había que facer antes, que era facer un proxecto longuísimo con obxectivos, contidos, avaliación, etc. Senón que agora, como estamos acreditados, eu o que teño que facer simplemente é entrar na plataforma na que estou acreditada, co meu carné de acreditación, e eu digo, bueno, pois para o ano 23, sempre eles empezan, digamos, un pouco, por exemplo, nós ahora solicitamos o do 23, pero as mobilidades do 23 comenzan dende setembro do 23 hasta agosto do 24, vale? Entón, eu solicito e digo, bueno, pois este ano quero facer 20 mobilidades de alumnos, quero facer 2 joushadows de profes e 3 mobilidades de profes de cursos, ou de idiomas, ou de tecnoloxía, o que sexa, non? Entón, ti solicitas, envías, e despois apareceche normalmente en verán, xa che comunican, pois sí, está aceptado, este é o teu presuposto. Vale, entón a facilidade é moito maior. O que sí que temos que facer, como facíamos sempre, é a memoria final de todo este procedimento, non? As memorias é o tema peor de todo isto, como en todo, que tes que ir guardando cada mes e cada día e todo, tanto contas como actividades, viaxes, etc., porque senón a memoria non dá para tanto. E despois hai que subilo na plataforma. Son 2 plataformas distintas. Digamos que nunha plataforma ti subes o que son as mobilidades, pois eu digo, agora, por exemplo, foron hai 15 días 20 alumnos a Parma, a un instituto, con 2 profes acompañantes, non? Entón, agora, se eu quero adiantar traballo para agosto, subiría a plataforma e xa diría, bueno, pois, alumno por alumno, teño que ir poñendo o seu nombre, apelido, idade, a donde foron, o día que saíron de aquí, cal foi o centro que os recibiu, cal é o... Bueno, se foron en avión, en tren, cal foi o medio de transporte, cantos días estiveron. Entón, esa páxina de mobilidades calcula o que eu gastei aí, e despois na outra páxina
importa a mobilidade, e aí sí que teño que poner xa o que fixeron, cal foi a programación, o que aprenderon, como diseminamos todo o que adquirimos, non? Porque eles tamén fan unha inversión e queren que a inversión teña a maior repercusión posible, e a maior repercusión posible sempre, pois como ahora estou aquí eu falando, non? E contándovos isto, para que canta máis xente o coñeza, máis xente poda ou quera facelo. É un pouco a forma, non? De enganchar uns a outros. E estes son os K1, vale? E despois os outros que temos, que son as asociacións para a cooperación, que son programas tamén Erasmus, K2, que estes son, normalmente duran 2 ou 3 anos, 2 ou 3 cursos, vale? Se solicitan con outros países e outros colegios. Son outro tipo de programa, porque nestes programas ti xa determinas concretamente o que queres facer. Pois un programa de naturaleza, un programa de non sei, pois de emprendemento, como tivemos nosotros, ou un programa de inteligencia artificial, ou un programa de dificultades na infancia que poden influir a hora de desenvolverse na escola, etc. Non? Entón, aí o que buscas son socios. Hoxe é moi fácil buscar socios, porque hoxe tes Facebook, hai grupos que buscas aí, Instagram, as propias ferramentas que che dá a Unión Europea, que son pois Twinning ou Edugate, bueno, hai un montón de sitios onde podes buscar. Vale, entón con esos socios desenvolves o proxecto, o presentas, hai unhas datas, sempre hai dúas, normalmente novembro e marzo. Vale, hai unha convocatoria aberta e aí hai un formulario onde o formulario xa che guía porque xa che pon o que tes que poñer. O que necesita todo o mundo que solicite isto é o OID, vale? O OID é como o DNI do teu centro. Pero que o OID o podedes facer todos esta tarde, se queredes. O sea, sería entrar no SEPIE e decir, son un centro educativo, quero darme de alta como centro que vai a optar a ter un proxecto europeo ou a formar parte dun consorcio. Porque, por exemplo, nos nestes consorcios, neste momento non temos ninguno como coordinadores, e é moito millor, porque ser coordinador é a peor parte de todas, porque o coordinador é o que coordina a todos os centros que, neste momento, por exemplo, no Natural Schooling que temos, pois temos centros no sur de Inglaterra, porque é verdad que, aínda que non este na Unión Europea, todavía lles deixan participar en proxectos. Temos outro instituto que está no norte de Suecia, outro instituto que está en Italia, en Parma. Bueno, e todo eso como facemos? Pois como imaginades, claro, hai que facer reunións presenciais, pero tamén moitas online, non? E o que sea coordinador é o responsable de toda a subvención e de que todos os socios entreguen en tiempo e forma e momento o que teñen que facer, vale? Pero a verdade é que son proxectos moi enriquecedores. Despois vou vos ensenar as páxinas web de cada dos últimos proxectos que tivemos para que vellades o que se fai, non? Bueno, neste momento isto é o que hai no noso centro. Non todo, A ver, explico. En proxectos da Consellería temos todos estos. Por exemplo, robótica non o temos porque este ano non hai. Vale, o de robótica, que por iso está máis pequeno e clarito. E as rutas científicas, artísticas e literarias, que son as rutas CAL, sí que as solicitamos, pero non as concederon porque tamén, cando xa fuches, tes menos puntos que cando non estiveches, vale? E o resto temos todo isto. E despois de proxectos europeos, os que están en cor son os que están activos agora e os que están en negro son os que tivemos nos últimos 3-4 anos, vale? Houve algún momento que tivemos 11 proxectos ao mesmo tempo europeos. O que é unha locura, Digo en serio, o sea, é mellor, eu creo que ter menos e centrarse un pouco máis, non volverse loco. O que nos aprendemos como equipo actual que estamos é que uns proxectos beben e viven dos outros. O sea, non son estancos. Nos temos un proxecto aquí que se chama Natural Schooling, no? Que é formación do alumnado no exterior, que a verdade é que este proxecto pedimos cando estábamos na pandemia porque nós non tiñamos espacios e nos demos conta de que esa opción de barallar, ter espacios fora do centro onde podamos traballar, non só enriquecía a nivel personal, sino que nese momento era algo necesario porque os nenos tiñan que estar fora tamén. E igual que o pensaron pois, os nosos socios suecos e os nosos socios ingleses e os nosos socios de Italia. Pero, como vedes por aquí, temos planes proxecta que son, por exemplo, o proxecto Ríos, o proxecto de Meteoescolas ou o proxecto de Naturezate, que están totalmente conectados con o noso proxecto europeo Natural Schooling, co cual moitas das actividades que
facemos en todos os proxectos sirven para todo, o sea, ao final crease unha sinerxa, non hai proxectos estancos, sino que todo o que facemos vaise facendo. Non todo o alumnado, por exemplo, en Natural Schooling están participando este ano quinto de infantil, os dous grupos, primeiro e segundo de primaria e toda a ESO. Pero, por exemplo, no proxecto de acreditación de K121, pois participa solo a ESO, pero os profesorados que están participando son profesorados de primaria. En proxectos como, bueno, no Club de Ciencia temos Club de Ciencia de primaria e de secundaria, pero que no Club de Ciencia faise un montón de actividades relacionadas con meteoescolas, co proxecto de Ríos, co proxecto de Natural Schooling, con Naturézate, vale, igual que no proxecto de lectura fanse traballos relacionados con outros proxectos, non? Do Innova, do ISGAL, quero dicir, ao final, plurilingüismo totalmente relacionado coa mobilidade K121, porque sempre hai profes e alumnos que van a outros países, entón xa hai unha inmersión lingüística, etc. Que nos supone todo isto? Para nós unha riqueza. Como profesores aprendemos moitísimo, non? A riqueza de viaxar a outros sitios, de coñecer outras culturas. E para o alumnado, que a maioría de todos estes viaxes son gratuitos para eles, co cual moitísimo alumnado coñeceu durante anos da súa escolaridade sitios e compañeiros, porque non é o mismo ir de turismo que ir de integrado, non, a familias. Moitas veces non vamos a familias, porque é verdade que conseguir familias é moi complexo. Vale, igual que nos damos conta que nos últimos anos cada vez hai máis centros de Europa e de España que fan job shadow, non? A sombra laboral, que profes que van a ver como traballan outros coles. E cada vez hai máis centros, con o cual cada vez é máis difícil conseguir algún que che admita, porque cada vez hai máis xente que viaxa. Entón, é verdade que a complexidade de acadar lugares a onde ir é complexa. Non é así nos proxectos de intercambio, non? O que decimos nos proxectos como el Natural Schooling ou isto, porque aí, en realidad, ti tes xa uns socios cos que tes que reunirte cada X tempo e a veces hai mobilidade de alumnos e a veces non, vale? Un proxecto que nos encantou, por exemplo, que é o de Undertaking, Recycling and Creating. Este é un proxecto que levaba aparellado non solamente escolas, sino entidades. Por exemplo, a nosa entidade en España era a Confederación de Empresarios do Polígono de Sabón, vale, co cual as persoas que traballaban ali tiñan un coñecemento empresarial infinitamente maior ao noso, que era casi nulo. Entón, eles foron os que traballaron co alumnado, porque a idea era crear cooperativas. Entón, os alumnos crearon cooperativas, pero aprenderon dende o primeiro momento o que era unha cooperativa, foron ao banco, abriron unha conta, foron ao notario a montar unha cooperativa, fixeron un plan de empresa, reparteron os postos de traballo, fixeron reorganización de postos de traballo, porque se deron conta que alguén que habían posto a mellor na administración era mellor para deseño. O sea, quero dicir, traballaron con xente, además, que os guiaba, pero que solamente os guiaba, e despois elaboraron os seus produtos, non? A idea da empresa era que foran cousas recicladas, porque tamén era unha empresa que cuidaba o medio ambiente, non? Entón, fixeron pois con vasos de Porespán, con gomas das mascarillas, etc. E despois, todos os colexos, que en aquel momento era Grecia, Portugal, Italia e España, xuntáronse alumnos de todas partes e fixeron unha feria. Entón, bueno, quería ensinarvos un pouco algunha das páxinas que temos. Non me lo pilla ahora. Non me coge el enlace. Antes funcionou. Será porque estoy en quítolo de ampliado, igual. Aí, sí, vale. Vale, bueno, esta é a páxina web do CPI. Entón, nesta zona temos todo o que proxectos, que, bueno, como vedes, temos todos os logos dos últimos anos, pero este ano, un pouco por comodidade, os unificamos nesta páxina, vale? Bueno, aquí teño que presumir un pouco porque recibimos un galardón en novembro no Teatro Real de Madrid del Centro Público Integrado, aí o veis, o recoñecemento a calidade dos proxectos educativos europeos, non? Que en caso de coles eran 4 de toda España, co cual, pois, para nós foi moi emocionante, porque cando nos chamou o SEPIE, a mí en concreto, que me din, chámante do SEPIE, dije, o sea, ti pensas, que fixen mal? Horrible, unha conta que vai mal, un non sei que, entón cando se pon me dice, sou non sei quen do SEPIE, e yo, sí, mira que ganxes un premio, bueno, non me digas un premio,
Que alegría, dije, pois mira, que alegría, porque hai tanta xente traballando tanto aquí, non? E que leva tantos anos, que, bueno, sempre é unha delicia recibir un galardón, non? Deste estilo. Entón, aquí temos, bueno, pois, por exemplo, o proxecto Natural Schooling, que este é un proxecto que temos ahora mismo, que este proxecto remata en agosto, non? Pois temos aquí todo o que imos facendo, non só nós, sino pois outros países, non? Por exemplo, aquí estamos nós, aquí estamos, pois, por exemplo, nos vídeos do noso compañeiro Xacobo explicando. Ola a todos, benvidos a este módulo. Eu son Xacobo de Toro e aquí durante estos vídeos quero contarvos como facer un percorrido virtual con imaxes 360. Que ven sendo isto? Bueno, pois é algo que eu emprego para facer algunhas unidades didácticas nas que, usando unha cámara como esta, 360, vale, que ten dos lentes, un por diante e outro por detrás, ou ben tamén con o noso móvil e unha aplicación chamada Street View, facemos imaxes en 360 grados. Vou explicar cun exemplo. Vou aquí a Xeoclip, que é un dos proxectos nos que colaboro, e no apartado 360 vou a él, teño varias opcións, por exemplo, pois vou aquí a Praia das Catedrais. Na Praia das Catedrais fixemos un percorrido, aquí o temos, con imaxes 360, podemos desplazarnos para arriba, para baixo, de acordo? A partir de cada un dos puntos enlazamos outros que están próximos, por exemplo aquí, vedes que vou desplazándome ao longo da praia, podo ir a esta furna, volver atrás, vamos a continuar. Continuo pola praia adiante, ata esta zona que está aquí o Arco, non sei se coñecedes a Praia das Catedrais, non, ainda me falta un poquinho máis. Bueno, este é un exemplo, pero outras cousas que facemos cos alumnos, pois van ao río. Están facendo análisis nas aulas ¿Qué facedes vos? Ai, mi madre. Sodes unha muestra, sí. Fixemos tamén un invernadoiro e que apaguei porque... Perdón. E que apaguei porque senón non se escoitaba o profe. Bueno, estos son do noso cole, onde pode haber máis. Tiñamos o do colgado de... Bueno, montamos un invernadoiro tamén, por aquí tedes, vale? Bueno, comedeiros de aves, as cousas que se nos van ocurrendo. Levamos co proxecto 2 anos, pois en estes 2 anos fixeron moitísimas actividades os nenos, dende infantil hasta eso. Vale? Despois, por exemplo, o que vos decía, o das empresas, este ano volvemos solicitar o mesmo proxecto cos mesmos socios para seguir traballando co alumnado que ahora quedou aquí, porque o alumnado que fixo este proxecto xa non está. Entón, bueno, pois seguimos traballando, queremos volver a traballar. Isto foi a feira que montaron ao final de curso no noso centro, que veu xente de todos os países, donde amosaban a súa idea de empresa e os produtos, e vendían incluso, e despois foron a defender o proxecto pois a varias certámenes de xuventude, emprendemento, etc. O sea, quero dicir que este proxecto foi moi enriquecedor en todos os sentidos, porque as habilidades que adquiriron estes alumnos foron moi amplas, vale? Non solamente foi crear unha cooperativa, senón pois a responsabilidade, o traballo en equipo, compartir, ensinar aos nenos pequenos, iban, bueno, dando clases aos maiores, aos pequenos, etc. Bueno, este é el de Ocean Connection, que foi co oceanográfico de Coruña. Bueno, este foi un proxecto, el Boat for School, onde os alumnos tiñan que diseñar en 3D barcos e despois facían no Aquapar de Cerceda. A feria final foi competir cos barcos que diseñaran pois, con xente de outros países, non? Tamén. E tamén viaxaron os alumnos con eles. Bueno, volvo á presentación que tiña. Non sei por que se me foi. Vale, vale.
Bueno, entón, o máis destacable para nós é a apertura a outras fórmulas e a outras culturas, a outras posibilidades de incluir a todos e a todas. É un enriquecedor que para o noso alumnado e o profesorado coñecer, viaxar, comunicar e compartir o noso con persoas de outros países, non? Creo que as claves son traballar moitísimo en equipo, traballar moito. A implicación do profesorado e do equipo é fundamental, porque sin eso non hai proxecto, non? Moita paciencia e moito apoio entre todos, vale? E a conclusión é que creamos unha cultura de traballo en equipo e de participación, de intercambio de recursos de viaxes e dun ensino público de calidade. É algo que non engadín, que foi que canto máis coñecemos outros modos de ensinanza e outros centros, creo que máis orgullosos nos sentimos dos nosos. Porque é verdade que a veces pensábamos que a onde íbamos nós explicando o noso, cando nos damos conta de que en realidade a veces, comparando con outros centros que eu viaxei en outros países, os recursos materiales, non materiais, sino é verdade que o deseño do espacio, pensando en algúns colegios que eran como auténticos, non sei, museos increíbles, que tamén os hai en Galicia. O noso non, o noso é un centro moi antigo, que a verdade é que merecía outro espacio, non, para todo o que facemos. Pero que ao final a preocupación que hai do profesorado, sexas do país que sexas, é parecida, non? Os recursos que utilizamos son parecidos e as ganas que ten a xente que traballa é similar. Pois nada, moitas gracias por escoitarme. Gracias. Bueno, Gema, pois é costume nesta asociación regalar un pequeno agasallo. Muchísimas gracias. Moitas felicidades polo vosso traballo e moitas gracias por hoxe compartilo con nós. Gracias a vos. Bueno, que se me olvide decir que se calquera de verdad queredes preguntar calquera cousa ou tedes unha dúbida ou queredes unha axuda como fixemos nós, pois CPI o cruce, chamades, vale, ou no meu correo, porque cando un ten dúbidas é mellor preguntar e é certo que así fomos nos movendo todos en isto, vale? Gracias.